naces en 1964, pois entón soache esta aura a que nos trae o home que hoxe nos acompaña, Ignacio Villar. Bueno, que traes tú deste guión? Traigo algo totalmente novo no mundo, que é está nas librerías un guión de cine antes de rodar a película. Eso é novo total, E aparte é para que a xente que lea este guión vai a participar no inicio de todo o proceso creativo dunha película, porque unha película sale dun guión. Entón, a idea un pouco é que nos acompañedes en todo o proceso ata de pronto aparece a película. Pero antes dese proceso, vos, se ledes este libro, vades a ver a vosa película. Bueno, eso son moi ben. Eso é algo novo que nos leva a reinventarnos no momento tan difícil que estamos a vivir. Pero isto solamente o pode facer un xenio como a ti, Ignacio. No, isto pode facer. Eu creo que, mira, vai a ser unha experiencia, de verdad. Isto vai a ser unha experiencia porque, para min, eu que aprendín en todo este percorrido cinematográfico é que hai que facer partícipe o espectador para que se convirta en un participante do proceso creativo, porque penso que o espectador pode aportar moita riqueza á historia que vamos a contar. Encántame. Bueno, non sei que decirche, sempre premiado, sempre fantástico, super creativo. Que podemos decir de ti que non fixeras xa, Ignacio? Bueno, pois o que non fixera é, desde o principio, exponer un guión antes de fazer a película. Eso non o fixen, Pues e non se fixo nunca, En primicia total. En primicia maravilloso, o de Ourense. Sí, exacto. De Petín de Valdeorras, de unha aldea que se chama Castrofolla, Super cinematográfico e nome tamén. Non sei se o vas a empregar algún día ou estás aí como símbolo. Bueno, eu penso que vivir nunha aldea na miña época foi fundamental para facer cine, porque tú sabes que eu tuve sorte de vivir ter unha lareira na miña casa, nos avós, e viñan os veciños e veciñas e contaban historias. Eran historias que a mí chegábanme e dixen, cando vi a primeira película dixen, isto é a nosa lareira para seguir contando historias. Ai, que bonito, por favor. Maravilloso, ímoslo escoitar porque ten moito que contarnos, Ignacio, moitísimas grazas. Gracias a vos.